ves arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Edgar o Destemido. Ai, hoxe a señorita Cassandra deume dúas tarefas seguidas para facer. Willy, mira que es la Kazán. Hola, Edgar. Hola, Maia. Hola, Willy. Queres vir xugar con nós? Non sinto. Teño un par de cousiñas que facer. Outra vez? Sempre nos di lo mesmo. Nunca queres vir connosco. Estou empezando a pensar que non che caemos ben. Caedesme ben, non é por iso. Daquela por que é? Pois é que... Así que saio da colmea... Bumba! Ven unha desfeita detrás doutra. Por exemplo, a primeira vez que saín da colmea coas outras abellas, pois esbarei, caín e un dos meus compañeiros pisoume unha antena. Cada vez que saio da colmea perségueme a mala sorte. É verdade. É que faz cando saes? Pois moi fácil. Nunca paso desta liña. Que? Nunca viche la pradería. Hai tantas cousas bonitas que ver e que facer nela. Sei, no, pero se soubese as cousas malas que me pasan cada vez que saio... En serio? Seguro que non estás exagerando? Non exaxero. Cuidado, rapaces! Edgar, estás ben? Ai, velo. Vaiche gustar a pradería, estou segura. E ademais xa saíches da colmea, mira. Vamos! Está ben. Vou convosco, pero cunha condición. Tedes que prometer que me ides coidar ben. Prometido, imos ter moito cuidado, Edgar. Por que voas tan baixo? É que prefiro estar máis preto do chan. É máis seguro. Nunca subira tanto e dame medo. Pero voando tan baixo non ves nada. Ai, que facedes? Non pasa nada, estás con nós e termamos de ti. Agora reláxate. Ai, relaxarme. Iso é moi fácil dicilo. Ai. Moi ben, xa case es quen de voar ti só. Vaya, sí que é bonito. Un campo de violetas. ¡Qué ricas! Vamos, de acordo, Maia. Oh, non! Cuidado! Edgar! Estás ben? A miña bola! Ven aquí, miña boliña pequena. Ai, estás ben? Non te mancaches, bonitiña. Sinto, Edgar. Ai, Fede! Polo menos xa coñeces a Ben, é un bo amigo noso. Hola, tranquilos, a miña bola está ben. Ben, eche así. Hola. Estou preparado. Soltádeme. Moi ben, cando conte 3. 1, 2, 3. Mirade para mí. Hola, podedes nos avisar a próxima vez que disparedes vagas ao aire desa maneira? Non! Estamos probando un novo sistema de entrega de provisións. E, como verás, é moi eficiente.
Oh, vai un polizón a bordo. Como está isto? Axuda! Ai, sigo tendo a mala sorte de sempre. Ben, non tivemos moita sorte coas formigas. Veña, imos parar un anaco. Ai, non é o mellor sitio do mundo para relaxarse. Vaya, tiñas toda a razón. Isto é precioso. Oh, ben ver, isto é un dos túneles de Max. Ui, Ai, non son quen de descansar 2 minutos seguidos. Genial, imos de presentar a Edgar Amás. Yuhu, Max, estás aí? Quen ousa molestarnos mentres dormimos? Ferret! Ei, vos! Oh, non, Edgar, vamos! Por ele, rapaces! Edgar, rápido, síguenos. Por aquí. Ai, serás parvo? Perdoa. Edgar, rápido. ai, teño medo. Sigue voando, vou intentar distraelo. Que é? Faltoulle pouco, pero por fin os enganamos. Pero xa pasou, Edgar, despistámolos. Na pradería pasan estas cousas. Non se pode estar seguro de todo, pero agora estás a salvo. A salvo. Foi aterrador. Atacaron unhas avespas, unha bola e mísiles do ceo. Se iso non é mala sorte, que é? Quero volver á colmea. Hoxe vin cousas moi bonitas, pero isto non é vida para min. Entendo. Veña, vamos para a casa. Hey! Ai, ai, que risa! Maia! Willy! Estades ben? Eu estou ben. Partiches algo, Willy? Non, nada. Véxovos. Isto estáse volvendo abafante. Podes nos sacar? Non podo facelo, pesa demasiado. Busca algo que che poida valer. Moi ben, coloquei unha pola para facer unha panca. Perfecto. Agora déixate caer nela con todo o teu peso. Ai, ai, ai. Vamos, pola. Edgar! Ai, partiu a pola. Tanto ten, Edgar. Por que non vas procurar axuda? Como, eu só? Sabemos que tes medo, pero é o único que pode axudarnos. Eu tamén teño medo. Vai anoitecer a xiña e vai estar todo escuro. Ah, Seguro que podes facelo. Por favor. sí. Con ou sen mala sorte non vos vou deixar aí toda a noite. Vou buscar axuda. E esta vez non vou permitir que mo impida esa maldición da mala sorte. Onde van esas condenadas abellas?
Ai, teño fame. Non lembro cando foi a última vez que comín. Claro que o lembras, foi no campo de violetas. Foi a rolos pola costa abaixo. Aí está, xa o vexo. Escoita, volveu Edgar. Maia, Willy, adiviñade a quen trouxen comigo. Estades ben aí dentro? Imos estar mellor cando saiamos daqui. Edgar, bo traballo, conseguíchelo. Antes intentei usar unha panca e non funcionou, pero é posible que o consigamos xuntos. Preparado? Xa! Bulide, bulide! Oh, non! Ai. Vistes iso? Ai, que sorte! Caín nun nenúfar. Acabouse a mala sorte. La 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 la. Teño sorte. La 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 la. Son a abella máis afortunada da pradería. La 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 la.